A primeira actividade do roteiro é a sopa de versos. O obxectivo é dividir aos visitantes en grupos cun xogo no que terán que formar versos. Para esta actividade precisamos as tarxetas cos versos para os visitantes, a guía coa solución para os anfitrións, un exemplar de nimbos e o mapa do roteiro para entregar a cada grupo. O principal preparativo desta actividade é ter listos os identificadores para formar os grupos. Hai 4 cores, unha por cada grupo. En cada cor hai 5 versos divididos en 3 partes. Cada visitante recibe unha parte do verso e ten que buscar as outras dúas. As pistas que ten son a cor e o número que hai detrás. Así que teremos listos os versos que necesitemos para cada grupo. Se os membros do grupo non son múltiplos de 3, haberá algún verso solto ou nós, como guías, podemos xogar tamén. A presentación desta actividade é no autobús dos visitantes. Cando se deteña xunto ao Vilariño, os guías subimos para dar a benvida e explicar o xogo. Para facer o noso primeiro xogo, repartiremosvos unhas tarxetas ao que baixedes do bus. As tarxetas teñen un número, unha cor e unha parte dun verso dun poema de Díaz Castro. Teredes que buscar as outras partes. Por exemplo, se vos toca amarelo 1, tedes que atopar amarelo 2 e amarelo 3 que forme un verso de Díaz Castro. Desta maneira quedaredes divididos por resto das actividades, así que benvidos ao Vilariño. Mentras están sentados, explicamos a dinámica da sopa de versos e pedímoslles que vayan saíndo por orde para recibir unha parte do seu verso. Ao repartilas, ide alternando as cores. Así, as pandillas de amigos quedarán repartidas en diferentes grupos e integraránse mellor nas actividades. Cando teñen as súas acreditacións, os visitantes baixan do bus e vanse á capela. Alí agardan os anfitrións, un por cada cor, que lles axudarán a formar os versos. Os guías desta actividade tamén botamos unha man para resolvela. Lembrade que non podemos enredar moito, xa que aínda hai 4 paradas máis agardando. E, por certo, mentras isto sucede, o resto de guías xa están nas súas paradas cos preparativos. Unha vez que forman os versos, poñémonos en círculo para que os reciten en alto. Explicamos a conclusión da parada amosando o poemario de nimbos e repartimos os mapas co roteiro que fará cada grupo. Antes de marchar, o equipo de comunicación fai unha foto de cada grupo. Desta maneira, asegurámonos de que teremos unha foto de todo o mundo. Para que esta actividade saia ben, hai que ter ben calculado o número de versos que precisamos para cada grupo. Na conclusión, aseguradevos que os versos teñen sentido, que vos axuden os anfitrións a que se coloquen correctamente e reciten con forza o seu verso. Silencio que vamos a recitar. Un paso adiante e outro atrás na liza. Cintas verdes, meu Deus, nos meus ombros. Moi ben. Isto é a benvida, así que se os visitantes o pasan ben, estarán máis animados durante o resto da visita.